Colleron polos colares, tiraron fora, dixeronlle, agora vas a aprender dunha vez, non lle plantan luma á casa, e quedou o mozo mirando como lle ardía. Cando acabou de arder, colleu un saco, apañou a borralla para el, dixo aos veciños, vou vender a borralla da casa a Santiago. E era ano santo. E foi á porta da catedral, abreu o saco, e os turistas, e os peregrinos, non lle chegan a comprar as trapalladas que lle venden. Todo lle chama a atención. Que vende usted aí? Se estas sonlle as cinzas do cabalo do apóstolo Santiago. Dixo, ai, véndanos de recuerdo. E vendíasen de daliños pequenos. Canto ganou con aquel saco de borralla? 5.000 euros. Chegou á aldea e dixeron os fillos, que bobo! Vendíche a borralla da casa, e dixo, vendín. Canto che deron por elo? 5.000 euros, 5.000 euros. Daquelas as casas no rural, nas pagaban nada. Non van todos os veciños, plantanlle luma ás casas. Collen a borralla, van a vender a Santiago, na venden. E volveron xa cunha idea clara, querían o matar. Pillárono, abriron un saco, dixeron, lle gustan os sacos, non che gustan, meterono dentro, ataron o saco, botarono ao lombo. Imos te botar ao río, acábase no o problema. E ele iba dentro do saco, e iba dicindo, eu non quero, eu non vou de boa gana, non quero, eu non quero, vas. Pero eran as 2 da tarde en punto, e ás 2 da tarde tiñan costume de xantar, e ainda non chegaran ao río. Que fixeron? Colleron o saco, ataron a un carballo, e dixeron, che damosche media hora máis de vida, pero vemos volver. El quedou no saco dicindo, eu non quero. E non pasa por ali un home cun rabaño de ovellas e de carneiros, e ve un saco atado a un carballo, e sinto ao saco dicir, eu non quero. Abro o saco, e lle, pero que non quero, que eu? Xo non quero, pero que é o que non quere? Non quero. Que me levan á forza a casar cunha filla do rei que lle quedou agora solteira, e non quero. E xo home, pero quero eu, xo metas usted. E meteuse outro no saco, e saleu el. E chegaron os veciños, desataron o saco, botaron ao lombo, iban para o río rindo e cantando, extrañoulles, así é todo, O iba no saco e iba dicindo, eu vou de moi boa gana. Chegaron ao río con el, ras, alá o botan, ven como se afunda o saco, volven pa a aldea, tan contentos, tan satisfeitos, sacudindo nas maus, un ansia fora, un traballo feito. E cando entran na aldea non ven ao mozo, co rabaño das ovellas e dos carneiros, e din, pero válgame nós, señor, se te acabamos de tirar ao río metido nun saco. E dixo, ai, que suerte a miña. Pero como que suerte? Dixo, si, ai o río, polo fondo, vai vos cheo de ovellas e de carneiros. Si, ese é certo, claro que é ir buscar, e alaban todos, pero o río iba ancho, e iba atoldado, porque era destes días que chovera moito, era fonda e non vían, e dicía, non, tedes que fazer como a mí, ir ao fondo buscalas. Eu que era flaco, saltaba por río e dicía, cada mergulliño un carneirinho, chepatof. E o que era máis gordo dicía, cada mergullón un carneirón, chepatof. Non aparecen todos aí na ría de Pontevedra. E quedou o mozo este, sin que ninguén máis lle chamara bobo, dono de todo e alcalde de ninguén, e acabou o conto, non ten máis. Non quería pasar sin contar unha cousa, porque ás veces vénenche contando cousas como chistes e non o son. Cando sabes que non son chistes, sobre todo cando ti sabes a quen lle pasou. E eu ofendeume moito que o outro día me contaron unha cousa, dixeronme, mira que chiste, dixeron, oes, eso pasou yo a un veciño. O mismo exactamente. Aquí preguntei que era o peor que lle podía pasar a unha persona, que a chamen bobo. Pero ainda hai outra cousa peor, ter moita sorte. Non vos parece? Non vos parece que ter moita sorte é moi mala sorte? Vai a pregunta do carajo. Pois sí,
En Lalín houve un tipo que de tanta sorte que tiña desexou morrer, porque non tiña aliciente máis para a vida. A veces, se tes algunha dificultad, aínda ten chiste, non, salir dela. Pero este, mirade como era a vida del, levantábase polas mañás e sempre despertaba descansado. Iso é unha suertaza. Nunca se lle acabou a bombona duchándose. Iso xa é moita suerte. Se salía da casa algo tarde, había topar alguén que pasara que o levara hasta o traballo. E ás veces, cando non había ninguén, e chegaba tarde de vez, topaba un ascenso na mesa. Ou doblabanlle o sueldo. Ou tropezaba cunha quiniela e estaba premiada. Iba ás festas, bailaba toda a noite, non tiña nin que pedir para bailar. E sempre dicía, bastaballe pensar na canción que quería que votaran, oes, xa lle votaban. Viñan as mozas a sacalo, era a envidia de todos, e el empezou a perder o interés por todo, porque, como todo lle salía ben, pois, eu quero me matar. Non me ten sentido ningunha vida. Pero el non era de se suicidar. El non sabía como había facer para se matar. El sabía que quería, pero non sabía como. Por mau propia non se atrevía. E un día vendo un documental, falaban do desierto, dixo, xa está. Vou ao desierto, poñome a andar, cando me entre unha sede terrible, inda que recapacite e queira dar volta, xa non dou chegado vivo. E é un modo de morrer tranquilo e vou. Pois xa está. Foi sacar os cartos todos que tiña no banco. Non sei en que ellos invertiran, subiran, aquela era unha barbaridade, xa os deixou todos ali. Quitou pa o billete e dixo, vou ir incómodo. En terceira é onde os motores. E foi ali a de Ferradás, quitar o billete, e dixo, búscame o sitio máis incómodo que haxa no avión. Dixo, imposible. Eso pasaxeiro 20 millóns de Iberia, tócache en primeira. Tocoulle en primeira. O voo gratis, champán, caviar, unhas atencións. Se arrabiado iba, arrabiado chegou. Non baixou do avión pola escalerilla, colleu o primeiro taxi, o máis cotroso que veu, ali se meteu nele e dixo, lema as portas do desierto. E dixo o taxista, e lá usted onde é? Xo son de Lalín. Xo, o meu son de Carballiño. Xo, ai carai, xa foron falando todo o tempo, hasta que chegou a un sitio onde xa a area non deixaba avanzar o coche. Quixo lle pagar, non lle cobrou a carreira. Porque somos así, rifosos polo de pagar. Dios me libre, queimo o taxi antes de lle cobrar a carreira. En Lalín, iso é certo. Hai cada pelexa nas barras dos bares, por ver quen paga. O ano pasado tocáralle a 2 chapistas que teñen ali na calle do Puente, tocoulles unha quiniela, unha chea de millóns. Sempre, toda a vida, tuveran ilusión de ter un Mercedes. Nunca xuntaran para comprar. E cando souperon que lle tocou, non quitaron a funda de traballo, foron á de Camilo, tomaron un café, botaron 3/4 de hora pelexando por ver quen pagaba o café. Pago, sácate de diante. E logo os meus cartos non valen como os teus, ti non me dixas nada. Xa te aguantei moito, e veña ti, e veña eu, cobro vos aos dous, deixo nada tampouco, veña ti. 3/4 de hora. Cando acabaron de tomar o café, colleron un taxi e foron a Santiago a Mercedes. Entrou un, dixolle, vamos a ver, que modelo é o máis caro que teñen? Dixo, pois temos este, costalle 16 millóns en pesetas. Dixo, póñame 2. Sacou a carteira, dixo, outro, oes, non me jodas, ti xa pagaste o café. Así dese modo, somos alá na Lalín. O tipo, se arrabiado iba, ainda máis arrabiado se meteu a andar polo desierto, sin auga nin nada. E claro, unha cousa é pensalo e outra saber o que che vai pasar. E ele anduvo kilómetros, hasta que non dou